Por exemplo, facemos yoga os venres normalmente, que temos a nosa profesora, así que se alguén da zona se anima a vir a yoga a Cabalar, estaremos encantados de tervos con nós, porque realmente, con máis xente, fai máis divertido. Entón, cando tiñamos ese espacio, eu pensaba que veña un día Xoán Alcodabella a darnos aí a contarnos as cousas que lle apetece contar. Pero ele enseguida me dixo, mira, tens que buscar a outras persoas que tamén queren ir para que podamos dialogar, xente que tamén está implicada nisto. E a mí inmediatamente me viñeron estes dos señores. Así foi unha cousa inmediata. Entón, por eso estamos aquí. Xoán Alcodabella, fotógrafo, difusor a través de internet, porque é unha persoa que, ama sair á natureza, facer fotografías, polas a disposición de todo o mundo, porque, como dier, é unha maneira de poder achegar as que non poden ir todo ese patrimonio que temos moitas veces perdido por medio dos camiños e por medio dos montes. É moito máis, porque realmente a recopilación, e cos anos cantos anos leva, Xoán? Son ben. Así, galego dependente, eu digo así, son tamén pois 40 anos, xa casi que necesiten ben a salir, 40 anos. É como unha tradición que tener con o tema do patrimonio galego, tanto todo, a máis veces. Pois Xoán nos deu a idea, Xoán Alcodabella, e, aí temos, do outro lado, a José de la Riera, que é unha persoa que ten feito tanto pola valorización do noso patrimonio, que é un verdadeiro honor que estea hoxe aquí a compartir a súa sabedoría con nós. A ver se me acordo de todo, porque o currículum é tan, non vou dicir todo, porque senón non faríamos outra cousa, porque as moitas publicacións, as moitas conferencias, as moitas actuacións que ten feito. Pero digamos que foi o fundador e presidente da Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago, da Fraternidade Internacional do Camiño de Santiago e actualmente da Asociación Luso-Portuguesa da Vía Mariana, ou dixen ao mellor ao revés, pero da Vía Mariana, e vicepresidente da Comunidade de Montes das Estacas, que están a facer moitas actividades, que están a dar a coñecer todo o riquísimo patrimonio que hai nas estacas. Poderíamos continuar, pero xa... Está ben? Sí, non? Porque a verdade é que cando me miraba desde aquí co móvil que estaba lendo todo, que é moito, pero ben. No medio, sentado, temos a Manuel Bugallo, que é arquitecto, paisaxista, nacido en México, con vinculación e con casa na Enxesta, e membro do colectivo Suído, e que tamén están facendo moitas cousas para que o riquísimo patrimonio que hai na Serra do Suído sexa valorada, cuidada e respectada. Ben, aquí vos dixo con eles que me dixeron que se alguén quere dicir algo, pida palabra, o silencio está perfecto para que podamos escoitades todos ben, non? Sí. Moi ben. Entón, se alguén quere dicir algo, quere participar, é unha tertulia pública, pero vamos deixar a ver que nos conta. Adiante. Por certo, hai auga aquí, se queredes auga, Maturito. Eu arranco. En principio, eu estou moi agradecido, non? Me alegra de tanta xente, e dicía... falo coa geaba do Morraso, porque eu son de Lourizán é a porta do Morraso, entonces o normalizado que temos ali é como me conta Augusto, como falaría ali na miña casa, pois é con geaba, non? Entonces, eu estou dicir, é un éxito importante, si é, sobre todo que colabore diferentes institucións, incluso agora aquí vemos que hai xente da política, da comunidade, de veciños, de montes, de Cabalar presente. Eu conocí Cabalar estando baleiro, non? Escoitas agora, non? Sí, perfectamente. Conocí Cabalar estando baleiro, non había nada. Solamente que me chamou a atención porque había un elemento patrimonial que me enganchou. Un muiño no medio da aldea, coa cantidad de ríos que pasan nun outro, e xeo que ingenio tiña xente para ter non o río cerca, senón o muiño, o mismo nivel, sin ter que subir a baixar, fixe unha levada de medo, xeo. Isto foi un sitio ingenioso. Logo apareceron os primeiros residentes, os segundos creo que agora son
5, 2 nenos e 3 adultos. Entonces, xa non é unha aldea morta, xa é unha aldea que ten vida, unha aldea que, con 5 personas, manter unha clase de yoga, unha tertulia, ser capaces de organizar todo isto dentro do ámbito parroquial é importante. E decía Mercé, eu vemos xa moitos sitios pateados e vin de todo, hombre, se isto extrapoláramos a población que ten unha ciudade como Pontevedra, pois encheríamos perfectamente o auditorio, meteríamos 1000 e pico personas, porque en relación vecinos, participantes, é un éxito terrible, non? Entonces, eu encantadísimo de estar aquí. E antes de darlle paso aos compañeiros, a mí fago unha reflexión, e a comentaba antes, estas tertulias, sobre todo, máis que a cantar na min, non sei, o outro, sirven para dar a coñecer. Porque nestas tertulias máis salía dicir cousas, e espero que vostedes conten, porque eu, pola miña parte, vou coller coa miña cámara e vou ir. Porque eu vou colocar ese espacio, esa tradición, esa cruz porque está aí, aquel cruceiro porque está ali, aquela cabana que hai no monte porque está ali, ou determinados rituales que había en todos os sitios, porque, como sabemos, desde o bautismo prenatal, onde se santiguaba un porque vivía a media, etc., todo eso. Ou, a última vez que estuve aquí, averiguei de que arriba hai unha pedra cabala, hai 2 pedras da Balar, en Galicia, de Muxía, e outra, aí arriba, na aldea de arriba, non den o nombre a cabeza, pero é da parroquia, como lle chaman, alguén sabe, a aldea que está aquí arriba. Casa Bella. En Casa Bella hai unha pedra cabala. Eu xa estuve na pedra, non a valei porque tiña medo mandarme, pero a pedra está en equilibrio, eu supoño que se vamos 2, como a min vellos, somos capaces de avalar a pedra, é que comentaba que soía en todo este val do Verdugo. Ou incluso, fijarse, que curioso desta transmisión oral, me enterei que en Cabalado, unha das casas grandes, era ali un home que tiña 12 fillos, 18 fillos. É que cando baixaban para a escola e tiñan que cruzar os pasos do Verdugo, os rapaces iban cantando e parece que aquilo que ademais se entonaba moi ben é que enchían todo ese val de música de cantares cando os rapaces iban para a escola. Pero fijarse as casualidades da vida de que isto que queda, a ver se é verdade, non é verdade. Un día vou ao supermercado ou ao hospital de Pontevedra, ao Freud, e me encontro un home e me dice: "Vosté estuvo na miña aldea. Eu nací na Casa Grande", e digo eu: "Vosté non sabía que eran tantos irmáns?" Sí. E me contou, e lógicamente, hilando eso, pois eso chegou ás redes sociales, o contei aquí, o contei en moitísimo máis sitios, e eso mantén de que as aldeas estén vivas. Non é a cantidad que hai aquí, isto non vai encher de turismo este lugar, e mañán van vir un autobús cheo de japoneses a facer fotos, pero si mantén a memoria. E é moi importante manter a memoria das aldeas, porque un que leva viaxado moito, vivimos nunha Galicia que está nunha situación moi grave. A veces os políticos dicen que o castellano, a lengua, non sei que, e digo eu digo sempre, o mal que temos neste país non está en que nos colonialice co castellano, co inglés, cousas destas que a veces hai nos telediarios, senón que estamos nunha Galicia que está condenada a morte, porque ao mellor vou ser un pouco bruto, pero temos un 50% do noso territorio que a volta de 25 anos morre, desaparece. Temos todo o interior da provincia de Lugo, da provincia de Ourense, da provincia de Pontevedra tamén, e se non poñemos remedio de alguna maneira, os que teñen responsabilidade política, social, perdemos. E non é que se vaya a perder, algún dice, perdeuse a aldea. Non, a aldea mañán ven un jeque árabe comprar todo isto, incluso monta aquí unha cadena, un hotel de 2000 personas, e pode quedar seixido moito mellor do que estaba.
pero cando se cerra a última porta en calquera aldea destas, desaparece o inmaterial, vai desaparecer o dos 18 fillos, vai desaparecer o dos pasos de abaixo, vai desaparecer o do batán que temos aí, etc. Entón, estas tertulias espero que sirvan para tomar conciencia e evitar de que esa parte condenada a morte pois non ocurra eso, porque se nos perdemos esa parte, esa cultura, esa tradición, acaba con e vou ser breve, pero os vou contar unha anécdota que pasou fai pouco. Alá, xa na frontera con Portugal, en Lobos, quedaron varios pueblos asolagados por un embalse. Non sei se este ano ou anterior, un deles apareceu o pueblo. E eu me marchaba pola variante, perdido polo medio do monte, o monte de cando baixo o embalse, todo ese manitado, marteado, e vexo que atrás veñen 3 persoas. 2 deles van un paso moi acelerado, que son vellos xa iban moi a modo, pero unha señora que se pon ao meu lado, viña moi ben, me chamou a atención, algo vemos este aldea. No, pero eu xa non vou, que me quedo aquí. E esta muller, digo, por qué? É porque eu teño moito medo chegar aí abaixo. Pero non pasa nada, señora, non, é que eu salín daqui cando se asolagou o embalse e tiña 8 anos. E toda a miña vida quedou aí. Eu non teño nada que recordar. Porque non tiña nada referente que contar co fillo, os amigos, etc. E iso mismo ocurre cando quedan 2 persoas, 3 nunha aldea de Galicia. Creer que é a sensación máis triste que pode ter de que non teñan xa ningún referente que contar, nin aquela casa que chamar. Entón, é a labor de todos pois intentar que isto non ocurra. Ben participando, ben como hoxe, dixendo isto, ben comentando e tomando conciencia do que vamos perder. E despois, máis, agora que este home que sabe muitísimo máis de gracias,